Oxe da Amanda Editorial Galaxia e de Gloria Pavía traemos Eva a carteira espacial. Eva é unha rapaza, filla de carteiros, e que naceu na Lúa. E un día chegou unha carta que ten que entregar nun asteroide moi, moi pequeniño chamado Plutón, pero eh, seus pais dinlle que eles son demasiado grandes e que non poden chegar a talí, e que entón que vai ter que ser ela a encargada de, de chegar des, de, de esa carta, non? non sabe moi ben como ir, entón vai pasando de planeta en planeta, algúns pois xigantes con moitas lúas pequeniñas, e ali vai preguntando, e vanlle indicando o camiño que ten que percorrer hasta chegar a, a Plutón. Ao mesmo tempo, ela vai recollendo cartas en cada un deses planetas, e cando consigue chegar ao seu destino, pois hai algo que vai mudar nese planeta pequeniño, vai mudar no planeta e vai mudar para ela tamén.